Esta imaxe vense repetindo os últimos 38 anos. Dice pronto, son persoas que gostan do cine e dos vos produtos audiovisuais. Por elo, cada tempada o grupo fotocinematográfico Fonmiñá en colaboración coa Deputación e Concello de Lugo organiza a Semana Internacional de Cine de Autor. A convocatoria de participación de películas no festival número 39 xa está publicada. Ainda que fai 15 días que se abriu o plazo da convocatoria, xa levamos cerca de 300 películas recibidas de todo o mundo. Eu penso que temos un, un, un xurado de valoración e selección, e coido que aí a finales de maio, que máis ou menos conoceremos xa as películas que participan nesta edición. Nesta edición haberá unha sección de longametraxes, documentais, curtametraxes e un apartado dedicado a Portugal. Queremos facer un invitado especial estando dedicado a Portugal, Por eso estamos en contacto con diversas filmotecas e institucións portuguesas para que poidan participar cos cos seus títulos dentro desta edición. Os traballos que se presenten ao festival deberán cumprir unha serie de requisitos, entre eles unha duración determinada e tamén ter subtítulos ao castelán en caso de ser rodadas en galego, inglés ou outro idioma. A selección das obras na sección oficial realizarán a un xurado lixido entre profesionais do mundo cinematográfico, audiovisual, prensa e cultura. O xurado oficial do festival será o público asistente ás as proxeccións que votará cada unha das películas que se exhiban. As proxeccións faránse, como sempre, no auditorio, no mil, na biblioteca provincial, na, no salón de, da universidade, no museo e máis na diputación provincial. Este ano, o público lucense volverá a demostrar de novo o seu interese polo cine de autor. Será do 18 ao 23 de setembro. As inscripcións poden realizarse ata o 22 de maio en sicalugo.mundor.com